As obras da estación de autobuses de Noia suporán unha importante remodelación funcional, pero tamén estética desta instalación, construída hai máis de 30 anos. Finalizada a primeira fase consistente no acondicionamento interior do edificio, comezaron xa os traballos exteriores de reforzo da cimentación. Se está xa executándose como é o acondicionamento interior desa estación de autobuses. Fíxose unha primeira fase fai 2 anos aproximadamente, agora faise esta segunda fase que supón pois unha consolidación do edificio, dado que tiña certos problemas de repisamento e de asentamento por tratarse dunha zoa de recheo. Con esta actuación se reforza esa cimentación e a soleira de cimentación do mesmo. Fanse tamén unha serie de melloras na eficiencia enerxética, nas condicións de iluminación, aillamento térmico e acústico do edificio, e ao mesmo tempo vai a supoñer unha remodelación estética, tamén a dotación de caldeira de biomasa para mellorar a eficiencia e disminuir o consumo dese edificio e, bueno, pois, digamos, ofrecer unha imaxe actualizada e renovada de unha instalación que levaba pois prácticamente 30 anos dende a súa construción sin renovar ou sin modificar. O orzamento entre as dúas fases ascende a preto de 500.000 euros, subvencionados pola Consellería de Infraestruturas e Mobilidade.